Estes compañeros non teñen horario de traballo, non teñen un salario fixo mínimo, cobran por hora, según a producción. Traballan a ritmos de traballo salvaxes, provocando enfermedades profesionales que non son recoñecidas. Non teñen vacacións e se queren coller días de vacacións, non llas pagan, pero eles siguen pagando a súa cuota de autónomo. Non teñen ningún tipo de prestación por causar baixa por enfermedade laboral ou por accidente de traballo. E hai unha cosa, digo simpática por utilizar un término, que se protestan, lles sancionan con 300 euros de multa, de penalización. É dicir, que estamos chegando, é dicir, traballadores que a final de mes, en moitos casos, cobran 600 euros, imaginaros o que supón unha multa de 300 euros. É dicir, unha cousa realmente escandalosa, que non se conoce, que non se fala, que está agachada. E eres o que fixeron con esta folga, primeiro un acto de valentía, porque non teñen dereito a folga, non teñen dereito a nada, como podedes comprobar, e tiraron pa diante unha folga. Somos 140 trabajadores, máis ou menos, na sala de despiece, e hai de media de baja entre 30 a 35 personas. Coge unha persona al alta. Ayer concretamente cogieron 3 personas baja. Bueno, yo no estoy trabajando ya, pero cogieron 3 personas baja. Una se clavó un cuchillo, otra no sé la causa, pero tuvieron que sacarla en silla de ruedas. Y es así, eso es constantemente. Atrapamientos en máquinas, en cortes de dedos, porque el trabajo te obliga a ir a un ritmo tan elevado que no te da tiempo. Entonces, por ejemplo, concretamente el que corta el pie del jamón, pues tiene que ir constantemente cortando, y en uno de esos momentos fue cuando se cortó el dedo. Otro que está pelando las piezas, se atrapó por aquí la mano y se peló toda la mano. Pero eso es algo constante. Yo concretamente me corté 3 veces, uno en esta mano, otro en el antebrazo, otro en la pierna, porque el ritmo al que va no te da pie a nada, te obliga a hacer los trabajos con tanta fuerza que como tengas que se te escape un poco el cuchillo de la pieza, te clavas el cuchillo. Y ya es eso, o sea, ponen trabajadores, ponen a ritmo elevado, te pasa una pieza a menos de 5 segundos y tienes que realizar el trabajo. Eso es una cadena, y si tú no haces el trabajo, el siguiente no lo puede realizar. Non é solamente Servicarne e Frigolouro, aquí hai cómplices. E os cómplices se chaman a maioría do Comité de Empresa. Tenemos aquí a 3 valientes no Comité de Empresa de Frigolouro, que son os nosos compañeros da CIGA. E digo valientes porque están enfrente cunha jauría de auténticos impresentables. E cando falamos de impresentables, nos referimos a patronal, de Servicarne, que é Frigolouro, non é outra, e ao Comité de Empresa formado por Comisiones Obreras, UGT e os chamados independientes, que son uns auténticos impresentables, que estuveron facendo unha labor impresentable na folga, impresentable, actuando hasta algúns como de topos dentro deste colectivo, e que ao final o único que estaba facendo era favorecendo os intereses da empresa. O problema tamén é da administración pública. Temos unha administración pública que non funciona. Temos unha inspección de traballo impresentable, que ante isto di que non pode facer nada, porque son autónomos, como se foran comerciantes, son autónomos, e non poden facer nada. Cando saben, e aparte saben claramente, que aquí hai unha cesión ilegal de traballadores. Nos vamos a estar con estes compañeros, porque a súa guerra é a nosa guerra. A súa guerra é a nosa guerra. E nos vamos a estar aí con eles na rúa.